Boa tarde a todas e a todos. Logo de 6 anos de crise económica, a situación das mulleres no eido laboral caracterízase polo incremento da desigualdade de xénero. A tasa de actividade das mulleres é un 13% menor que a dos homens. A tasa de ocupación, 10 puntos menos. A reforma laboral foi unha agresión brutal aos dereitos da clase traballadora, pero sobre todo aos dereitos da clase traballadora femenina. O descolgue dos convenios fixo que se perderan moitas melloras en conciliación da vida laboral e familiar. O despedimento máis barato para as mulleres que xa temos salarios máis baratos. Unha flexibilidade horaria que fai incompatible a vida normal, a vida familiar, o cuidado e a atención dos fillos co desenrolo do traballo. E unhas prebendas a patronal sobre as reducións de xornadas por maternal e paternal que fixo que perdera a legislación todo o seu sentido ou poñer en manos da empresa a elección de como se ten que conciliar ou como traballadora e traballadora deben de conciliar a súa vida familiar e laboral. Pero tamén hai precariedade, máis precariedade, porque se nos homes os contratos a tempo parcial supoñen o 6,3% dos contratos realizados, nas mulleres son o 22,8% as mulleres que teñen contrato a tempo parcial. Unha de cada 4 mulleres acepta un contrato a tempo parcial porque non lle ofrecen outro. Porque, señores do Partido Popular, as mulleres nos cobran igual cando vamos a mercar a comida. Nos cobran igual polos alugueiros das casas. Nos cobran igual pola electricidade. Por que as mulleres temos que pagar menos cando, ademais, está demostrado que son moitas máis as mulleres que quedan co cuidado dos fillos nos casos de separación que os homens que se quedan cos fillos? Por que se castiga desta maneira tan brutal e tan injusta as mulleres? A tasa de actividade das mulleres é dun 49% frente ao 60,8% dos homens e os seus salarios un 23,3% menos que os dos homens. En concreto, en Galiza, unha muller cobraba no ano 2012 4.600 € menos que un home por realizar o mesmo traballo. Pero evidentemente, a menor salario, menores prestacións de pensións e de desemprego. As mulleres cobramos tamén as pensións máis baixas que os homens e en Galiza as pensións máis baixas do Estado. Pero, sin embargo, somos as que temos unha esperanza de vida máis longa, é dicir, as mulleres se nos condena a vivir na miseria cando somos novas e cando xa non somos novas, vivindo sempre na miseria. A isto contribúe con enerxía e con ganas a Xunta de Galiza destruindo masivamente emprego femenino. A tasa de reposición na administración do 10% afecta fundamentalmente a mulleres, posto que onde se destrúe emprego son en áreas moi feminizadas como ensino, sanidade ou servicios sociais. As mulleres, ademais, tamén temos impedimentos graves por culpa dunha sociedade machista e dos gobernos tan machistas ou máis que a sociedade, cando non temos prácticamente representación nas direccións e xerencias de empresas, nos consellos de administracións, no Tribunal Constitucional, por exemplo, as mulleres son o 17%, mentres que representan o 57% dos membros do sistema judicial. Non falemos xa das reales academias. Pero contra as mulleres se instaura unha violencia do Estado, unha violencia institucional. O goberno se dedica a manter a discriminación das mulleres no acceso ao traballo e nos salarios e no acceso a unha vida digna. Leyes como a contrarreforma da lei do aborto, a educación segregadora, o recortes en dependencia. En Galicia, o recortes en dependencia nos levaron a pasar de ser no ano 2012 entre as 5 comunidades que máis dedicaban o gasto social a estar entre as 6 que menos dedican o gasto social a pesar das mentiras repetidas do señor Núñez Feijóo. As mulleres, un 95% somos as cuidadoras. Un 95% das cuidadoras son mulleres. Por lo tanto, recortes en servicios sociais afectan fundamentalmente as mulleres
e a súa posibilidade de acceder ao mundo do traballo, a ese precario mundo do traballo femenino. Pero tamén os recortes na sanidade ou o decreto da 6/2013 de 20 de decembro que permite un extraordinario incremento das horas complementarias e reduza menos a mitade os días de preaviso. O Plan Estratégico de Igualdade de Oportunidades 2014-2016, que se anunciou a bombo e platillo polo Partido Popular do Estado, fala de que vai a traballar fundamentalmente en conciliación, empleo, discriminación salarial e violencia de xénero. En empleo, discriminación salarial e conciliación vai o 70% dun orzamento de 3.127 millóns anunciado. Increíble, pero pasará como todo, que depois non aparecen os millóns por ningún sitio. Pero chama atención as medidas tan a bombo e platillo que van a solucionar a vida das mulleres. Políticas de empleo contra a discriminación salarial, 650 millóns para a reincorporación de mulleres o traballo tras o cuidado de fillos, dependentes e maiores, é dicir, a propia lei instaura que a muller é a cuidadora. E ella dice, vai a cuidar, e despois veremos como te volvemos a meter no mundo laboral. Claro que despois esos anos non llevan a cotizar para a súa pensión xa mísera. Para a empregabilidade das mulleres vulnerables e para o emprendemento femenino. Están moi preocupados no Partido Popular polo emprendemento femenino, pois o 70% dos nomes emprendedores son mulleres. Creo que non é para preocuparse. O problema é o de sempre, moito emprender, pero despois non hai apoio para que os negocios podan seguir. E en canto a discriminación salarial, o único que ven é información e inspección. Información e inspección, pero que non están informados de que as mulleres cobramos un 23,3 menos que os homens. Nos están tomando outra vez o pelo. Para conciliación, unha ampliación de reducción de xornada para pais e nais con fillos enfermos graves, evidentemente coste cero, porque vai a conta do salario dos pais e das nais, non sei onde van a meter o dinheiro. Emprego público, flexibilidade horaria. E que pasa coas empresas privadas? Fan unha reforma laboral que permite que a empresa privada flexibilice o horario das traballadoras e dos traballadores en función dos seus intereses, e ora nos veñen a vender aquí unha flexibilidade horaria en función dos intereses do traballador só para a administración pública. E a empresa privada, que pasa coas mulleres que traballan na empresa privada? Regular os horarios dos medios de comunicación, tampouco miro que teña ningún custe. Plan de apoio aberta a maternidade, eso sí, nos queren poñer a parir a todas. E que o Partido Popular, se non nos poñemos todas as mulleres a parir como coelles, non está feliz. Pero para poder parir hai que ter dinheiro para manter os fillos. Non se poden traer fillos a este mundo para matarlos de fame. Se queren que Galicia nazcan nenos, tendrá que procurar que os seus pais e as súas nais teñen traballo, vivenda e podan dar bien de comer. Porque por moito que o señor Núñez Feijóo niegue que en Galicia os nenos pasan fame, os nenos en Galicia pasan fame, e as persoas galegas non estamos dispostas a traer fillos ao mundo para que o Partido Popular os poda facer esclavos, para que os seus amigos os podan explotar. Por lo tanto, na nosa iniciativa, o que pedimos ao Parlamento galego insta a Xunta a desenvolver actuacións oportunas para combater de maneira efectiva a desigualdade en materia laboral. A desigualdade en materia laboral das mulleres é unha violencia exercida polo goberno contra as mulleres. Por lo tanto, o que pedimos é que se acabe a violencia institucional contra as mulleres igualando salarios e dereitos dunha forma real. Que se tomen as medidas para que os servicios públicos podan atender as necesidades das persoas con dependenza. Servicios públicos para atender os nenos e as nenas. Orzamentos suficientes para a conciliación da vida laboral e familiar. Modificar as condicións do artigo do decreto 3/2012 sobre a conciliación
e instar o goberno a reclamar a derogación da contrarreforma laboral que si condena a clase traballadora a miseria, as mulleres nos condena a fame e a non ter esos fillos que tanto lle interesa o Partido Popular. Déixese de propaganda e publicidade, déixese de enchufes. As únicas mulleres que traballan en Galicia dentro de pouco van a ser todas as enchufadas do Partido Popular porque non hai máis. Bueno, no, señora, é mensa, querer que se marcha, vendes, seguimos. Corrupción é o único que saben facer, corrupción, son o goberno da corrupción.